Imos coa información deportiva. O Club de Baloncesto Berberecho de Noia non foi capaz de sumar na última xornada disputada. O equipo nollés queu nun partido moi axustado contra o Club de Allariz, cun marcador final de 76 fronte a 74. O equipo masculino do Club de Baloncesto Berberecho de Noia da Primeira División Autonómica non puido sumar unha vitoria na xornada disputada o sábado, 17 de xaneiro, no pabillón municipal de Allariz. Os noieses caíron por 76 a 74 fronte ao Club de Allariz nun encontro moi igualado no que a balanza acabou estando a favor dos ourensáns e decantándose así pola vitoria do conxunto local. Con este resultado, o Berberecho de Noia segue sumando rachas negativas ao seu historial, cun balance dun partido gañado en 11 xogados, con 706 puntos a favor e 846 en contra, uns números que os posicionan últimos na clasificación xeral. A próxima xornada, o equipo nollés realizará unha nova saída, xogando como local fronte á Sociedade Deportiva Tui o domingo 25 de xaneiro, nun partido no que intentarán dar un xiro a esa dinámica negativa que os leva perseguindo dende o comezo da Liga.